Que maua, o espectáculo xa acabou. Agora, os diplomas para os nenos e nenas de sexo infantil e de primaria. Pero, antes de nada, imos poñer un vídeo onde lembraremos cando chegaron estos nenos ata ahora, vindo como creceron esta rapazada magnífica. O cofre dun pirata malo, as clases de anatomía e unha volta en camión. Eu teño alguén no meu corazón, eu teño alguén no meu corazón, eu teño alguén no meu corazón, eu teño alguén no meu corazón. Thank you.